Estes textos pertencen a un poemario inédito que se chama La custe travesía por cinco portos. O primeiro deles é Primeira recalada. Non agocho que no meu rostro evidencia unha cor rubia presente se falamos, a coua sombra das árbores da luz etérea, e só o fulgor desa lingua que ansías que te derreta, cega de celos a miña inconsciencia. Teño que ser máis pragmática, penso. Teño que liberarme do teu poderoso encanto. Pero, como dicía algún sabio tolo, non se escolla a palabra sino unha noite, e a miña palabra é ascua si se topa co teu verso. Por que es ti, sutil antófito maravilloso, quen se materializa ante min inalcanzable, galgo rouba esperanzas que non acode a miña muda chamada, o que cun mutismo alopécico, do que o anceio escoitar da túa boca, da pé instintivamente os meus soños. Acabar resolvo coas miñas fantasmas, fantasmas en cadeas que pululan polo monóxido de carbono do teu tabaco negro. O cabo, es tan irreal como a forma material do demiurgo no mundo sensible, tan inalcanzable como dolorosa é a idea de que sen acto doutra é meu en potencia inverosímil.